O conselleiro de Emprego, Comercio e Migración, José González, acompañado polo director xeral de Comercio e Consumo, Gabriel Alén, visitou Ribadavia para supervisar o acondicionamento dos locais integrados no proxecto de dinamización comercial Vilas Vivas, que botará a andar este venres 5 de decembro, no marco da segunda edición do evento Artesanía, Saber e Sabor. Xa hai 3 locais adxudicados: Colmado de Sabores, Atafona do Camiño e Pura Vila. Temos nestes momentos, pois, en diferentes fases de rehabilitación ata 15 locales, 9 deles van estar abertos pois estes próximos 4 días, do 5 ao 8 de decembro. Neste, pois, xa vamos a ter un local dedicado a diferentes produtos de artesanos alimentarios. Vamos a ter tamén artesás con diferentes talleres, con diferentes iniciativas, e vamos a poder, por suposto, tamén degustar na Plaza Maior, nesa edición de Saberes e Sabores, pois tamén o bo facer de artesanía alimentaria e un túnel de viños con bodegas do Ribeiro. Quero destacar tamén o uso que vamos facer da Igrexa da Alameda, no que vai haber artesanos galegos. Ademais, xunto aos restantes espazos, ofrecerán propostas artesanais durante todo o Nadal, en sinerxia co conxunto das actividades do Concello e do propio comercio local, incluindo a ambientación de escaparates. Creo que estamos empezando a ver, sobre todo, cando se quitan pois os cartóns dos escaparates e se ve a luz e se ve pois locales que estaban moi deteriorados e que están recuperándose desta forma tan extraordinaria. Creo que todos empezamos a comprender a forza que pode ter isto, non? Porque estamos falando non de un nin de dous, sino de 15, 9 deles xa arranxados. Por lo tanto, houve unha primeira licitación pública, creo que isto é importante tamén trasladalo, tense que facer todo de acordo coa legalidade. En esa licitación pública deuse tamén preferencia pois aos comerciantes e aos artesanos da zona, e agora o que estamos é vendo que hai moito interese, están vindo a oficina técnica, moito interese por parte non só de artesás, sino de outro tipo de comercio local que ve que este pode ser un proxecto con forza comercial e, por tanto, queren vir instalarse a Ribadavia. Neste momento creo que son 4 os locais que temos xa comprometidos. Agardamos logo deste mes todo que van estar abertos en comercio efímero, pois que haxa máis interesados, e creo que esta é unha iniciativa que tiña moi boa pinta, que agora se está vendo xa a súa plasmación na realidade e que vai ser un éxito en canto a ocupación de local. Posteriormente, os negocios adxudicados manteránse operativos e rematará o acondicionamento dos locais pendentes para a súa incorporación definitiva ao programa, co obxectivo de acadar 15 establecementos en funcionamento a mediados de 2026.